señores alcaldes de Tui, Salceda y Mondariz, compañeros de Corporación Municipal, señoras y señores. Con este acto solemne de la lectura de pregón de las fiestas del Corpus Christi, abrimos oficialmente una celebración que hace aflorar, nunca mejor dicho, lo más íntimo del espíritu colectivo de los puentareanos. La celebración de la fiesta del Corpus transforma por unas semanas la propia realidad de esta villa para tornarla en un auténtico canto a la colaboración mutua, al encuentro comunitario, al redescubrimiento de nuestra devoción secular al Santísimo Sacramento. La fiesta es, en todas las culturas, una ocasión de encuentro colectivo, de identificación con la propia comunidad, de afirmación de las propias señales de identidad colectiva. La celebración del Corpus supone para los puentareanos la oportunidad de reencontrarse anualmente no ya con sus familias y amistades, sino con sus propios vecinos y compañeros, y sobre todo con la propia historia colectiva. Hemos conocido este año, en un artículo que abre la revista Pregón que tienen en sus manos, que nuestra fiesta se celebraba ya en el año 1857 y ya de aquella era una costumbre inmemorial. A Puentareas le cabe, pues, el honor de haber sabido conservar unas tradiciones seculares que expresan de manera primorosa nuestra identidad colectiva. Frente a las tradiciones de 2 días o 2 décadas, Puentareas y su fiesta del Corpus tienen una solera que la hacen expresión de lo más profundo del ser de la cultura tradicional en Galicia. Este ayuntamiento viene celebrando este acto de lectura del pregón de las fiestas del Corpus desde hace 8 años, convocando para esta alta función a destacados hijos de este municipio o a personas estrechamente vinculadas al mismo, pues nadie, como un puentareano, puede expresar lo que sentimos, vivimos y realizamos los puentareanos en esta fecha. Han ocupado esta tribuna nombres como el escritor Ramón Rodríguez Otero, el músico Rogelio Groba Groba, el jurista Antonio Troncoso de Castro, el conde de Bugallal, el empresario Feliciano Barrera, el catedrático José Ramón Novoa o el pasado año José Manuel Domínguez Rodríguez Lete. Este año hemos encomendado esta misión a un artista puentareano, artista que fue en el diseño de las alfombras, artista que es en la pintura, porque el arte, ese que se escribe con letras mayúsculas, es la vocación de Rogelio Lorenzo Rodríguez. Nació Rogelio en esta villa en 1921, hizo hace pocos días 80 años, y aquí vivió sus años mozos, en los tiempos duros de nuestra guerra y posguerra, cuando tuvo que trabajar esforzadamente con su padre en la panadería familiar. Pero la vocación artística de Rogelio nace con él mismo, cuando contaba tan solo con 12 años. Participa en una exposición de artistas locales en el Centro Artístico Esportivo y los visitantes no daban crédito a sus ojos al ver la obra de un niño. Creo que es en esos años cuando nace su férrea voluntad de ser artista. Esta vocación alcanza cauces de desarrollo cuando en 1947 Rogelio Lorenzo obtiene una beca de la Diputación de Pontevedra para ampliar sus estudios artísticos en Madrid. Unas becas que también disfrutaron otros artistas locales como Antonio Medal Carrera o después Alfonso Quinteiro. En Madrid, bajo la dirección del prestigioso erudito pontevedrés Francisco Javier Sánchez Cantón, a la sazón director del Museo del Prado, se acerca a los grandes maestros, Goya sobre todo, y consolida su técnica pictórica. Desde 1951 reside en la ciudad de Pontevedra, dedicado exclusivamente a su producción artística. Poco amigo de exposiciones y certámenes, sin embargo, su currículum en esta materia es amplio. Exposiciones múltiples en Pontevedra y en toda Galicia, en Madrid, con obras suyas seleccionadas para acontecimientos de singular trascendencia, como la primera Bienal de Arte Español celebrada en París en 1968, con obra en numerosas colecciones particulares en España, Europa y América, y en varios museos, entre ellos nuestro Museo Municipal. A principal característica da obra pictórica de Rogelio Lorenzo é, segundo todos os críticos que se teñen aproximado á súa produción artística, o seu cromatismo, o dominio que posúe de color. O escritor coruñés Carlos García Bayón escribía hai ben poucos anos que Rogelio é un multisonoro e multicromático cantor da vida. Permítanme que bote ao ar unha hipótese, que logo o amigo Rogelio poderá confirmar ou negar. Esta paixón pola cor, o seu dominio da paleta pictórica, venlle o noso artista do seu traballo nas alfombras florais ponteareanas. Alí nos anos mozos comezou a lidiar coas cores, alí comezou a misturar azules, rosas, brancos
e, sobre todo, os verdes nos seus múltiples matices. Dirixindo a confección da alfombra da calle de Oriente, deu Roselio Lorenzo os seus primeiros pasos no dominio cromático. A súa trayectoria como pintor consagrado e, sobre todo, como artista artífice das nosas alfombras de flores son a mellor carta de presentación do noso pregoeiro, que, a pesares de levar tantos anos residindo fora desta vila, nunca renunciou ás súas orixes, a súa condición pontareana. Gracias, Roselio, por elo. Hai agora medio século, no ano 1951, este mesmo salón era escenario da túa primeira exposición individual. Daquela, dúas figuras senlleiras da vida cultural de Pontareas, naqueles tempos, don Ignacio Vidales Tomé e don Adolfo Quijano foron os teus presentadores. Agora, ao cabo de 50 anos, retornas de novo a este salón para estrenarte como pregoeiro das festas de Corpus Christi. Desta volta presentadora non a cada calidade daqueles prestixiosos escritores, pero abonda para darlle as gracias polo esforzo realizado para escribir este pregón, pois estou certa que un artista vocacional como Roselio Lorenzo Rodríguez tamén saberá transmitirnos a través das palabras os seus sentimentos, o seu cariño hacia a nosa vila. Moitas gracias. Teño de primeira intención que darle as gracias a señora alcaldesa por haberme elexido para leer este pregón, que a mí me honra moito, como pontareán que son. Gracias tamén por estas palabras que tuvo sobre a miña arte e a miña persona. Moitas gracias. Empezarei o meu pregón nunha época xuvenil, non xuvenil, de neno, cando eu vivía lá na calle de abaixo coa miña irmá Rosa. Vivíamos ali ao comezo da estrada dos Ferreiros, donde eu por primeira vez, con meus ollos semiabertos á luz da vida, vin as alfombras do Corpus pontareano. Daquela estaban feitas a base de lirios ou espadas, como se chamaban, e salín pintado de cores. As espadas iban postas ás beiras da calzada e no centro iban o salín pintado querendo facer unhas flores, había insinuación de cousas, pero máis ben aquilo sería hoxe un cadro abstracto. E, máis que nada, era a dificultade que tiñan a xente que con moito amor e sacrificio laboraban ali, digo sacrificio porque aquela calle era adoquinada, polo tanto era moi difícil. Bueno, pero máis tarde foronse superando hasta que chegou xa ao serrín e aos lirios cambialos por flores de, por exemplo, da arteixa, esos gatos que chaman gatos para o perfil, por fiuncho e outros elementos. Despois tamén entraron as flores, os pétalos de flores que iban seleccionando en cor e postos en caixas, e xa foron facendo traballos moi meritorios. E alá polos anos 40 alcanzaron a plenitud máis ben alcanzou hoxe, porque están nun grado de perfección moi elevado, pero xa alcanzaron bastante mérito en canto a arte, non? Que estaban na calle dos Ferreiros, claro, tamén tuvo uns colaboradores, uns diseñadores moi bons naquela época, que foron ao comenzo da calle dos Ferreiros. En la calle de abaixo había uns rapaces precisamente da miña familia, están por aquí, Chicho, Tinito, Pancho. Eles tiñan gran disposición tamén, como corresponde a miña familia, pode luxo, e foron uns dos autores desas calles bastantes anos. Mais adiante estaba o Emilio Montenegro Vello,
un gran tallista, como todos vostedes saben, ao que despois lle sucede o seu fillo Emilio, tamén un artista bo neste aspecto da talla. Mais para diante hai outros rapaces na Castiñeira, por exemplo está o Mota, e sucédelle isto Caracol, que chamábamos Joaquín Caracol, Joaquín Veloso. Ese rapaz tamén tiña gran disposición para o dibuixo. Veloso dibuixaba moi ben e fixo cousas estupendas, moi bonitas, moi boas. Pasamos entonces a Xiralda, e ali hai outro artista que non morreu fai pouco, un gran amigo meu, que era Manolo Indifonso, Nolo fixo boas obras ali, no Valle, calles moi bonitas. E vamos pasando e chegamos a Maceda, que procede dunha familia moi graciosa, tipos moi simpáticos, e sobre de todo o pai, Marcelino. Eu recordo que Marcelino facendo unhas comparsas en carnaval que non teño máis remedio que mencionar algunhas delas. Por exemplo, unha que iba, non recordo o nome del, pero iba un señor daqui tamén bastante dado a comicidade, que nunha silla que fixeron ali, como cuidaron, parecida dun menino, a silla dun menino, iba estirado coas pernas fora, claro, porque non cabía, pero con un gorro destos de dormir e un chupete na boca, e o Marcelino pois disfrazado de ama de casa e cantando veni, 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 va, cuando el son viene, el nene se dormirá. Este era Marcelino. E ainda ten outra moi cómica que xuntou a todos os loucos do povo, que daquela non había poucos, pois non sei se hai tantos ou se superan, pero bueno, polo menos son desconocidos, pero daquela eran todos conocidos: o Cachapo, Cabeza de Porco, Camiña Parva, José da Cruz, un roda deles, un ramillete bo. Entonces reuniunos a todos, e o extraordinario é que eran todos moi ben, moi obedientes, moi ordenados, marcando paso, cada un co seu cometido. O Cachapo disfrazárono da ilusión que tiña el, que era ser guardia de asalto. Disfrazaron a guardia de asalto con unha escopeta destas de rapaces dos Reyes, iba por ali, un, dos, moi ben. O Cabeza de Porco iba con maletín dicindo, vendendo, non? Dice, ouro e prata. Moi graciosa, había que vela. E despois ten outra que fixo cos componentes da Castiñeira, o Xuventude da Castiñeira, cada un vestido alá como foi, un de explorador, outro do que saliu. Bueno, chegaron á plaza, armaron ali as tendas de campaña e tiñan unha canción que reflejaba moi ben o sentir daquel barrio da Castiñeira, que era non queremos traballar, que non nos queren pagar, lará, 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 lará. E iso era Marcelino, un gran humorista. Tamén despois ven a calle entonces onde traballou, que era a do Oriente. E na calle do Oriente, pois, eu tiña moitos colaboradores ali, recordo a Niso, a Molicito, bueno, non nombro porque podía deixar algún atrás, non? Todos me axudaron moito. Eu facía os planos, tiña que facer 3 planos algunhas veces, porque os veciños eran moi exigentes, querían elixir eles os planos. Efectivamente, facíame traballar moito. Despois elixían eles o que lles parecían mellor, sempre cargados de traballo, que protestaban porque os facía traballar moito, porque facía unhas alfombras persas, unhas cousas difíciles ali. Pero bueno, a última hora, cando a alfombra estaba feita, todos me felicitaban. A señora de Tercena viñan con un paquete de tabaco ou 2, daquelas cajetillas que naquel tempo, nos anos 40, estou referindo, tiñan
o valor delas, das cajetillas, era do peso en ouro ou máis. Era naquelas épocas de restriccións que non había tabaco, viña de mes en mes ou ano en ano. E seguimos a continuación, viñan a alfombra xa entrada na plaza, frente ao largo da calle de Conchita Ojea, que en paz descanse, e aí traballaba Alfonso Quinteiro e os irmáns. Máis tarde colleunos Ramón Gallegos. Sucedeulle un home de un amor encendrado pero enorme a festa do Corpus, entusiasmábase moito cando falaba disto. E el fixo esas alfombras con moito cariño e sempre con acerto, estaban bonitas. Depois entonces chegamos á gran alfombra da plaza. Ese era Vidal Estomé. Vidal Estomé, que eu vou dicir del? Ese é un artista con letras mayúsculas, un home que cooperou nas revistas con Castelao, Vida Galega e outras revistas, de Faro de Vigo, periódicos e todo. Un gran humorista e gran dibuixante. E claro, esas alfombras eran sempre moi boas. E aí remata a miña relación das alfombras, da alfombrado. Bueno, neste mesmos anos do 40 surxiu algo que foi o culme para a festividade do Corpus. Surxiu unha comisión de señores. En realidad eran 3 señores, na palabra xusta, 3 señores, porque eran 3 señores: don Luís Salgueiro, don Gabino Porto e don Xosé Casas Novas. Esos puxeron todo entusiasmo, todo era de son para lograr, que lograron cousas moi grandes. Cousas grandes como foron traer o Nodo, que daquela era o medio de información máis importante que había en España, pois era obrigado a porse en todos os cines antes da función. Lograron tamén traer os periódicos, todos os periódicos, a televisión máis tarde. Traballaron con moito amor en pro da festividade. Puxeron a disposición da xente que iba a adornar, puxeron en todo medio de poder facer as cousas ben. Puxeron camionetas, puxeron tal que fora todo máis doado. A propósito disto da relación de flores, vou contar unha anécdota que me contou a mí a miña irmán Rosa. A miña irmán Rosa, que traballou tamén moito polo Corpus. Nunha mañán, xa ao amecer, saliu con unhas amigas e un burro a cargar, un burro de carga, polas parroquias de Fontenla, Arcos, Guillade, Celeiros, Vilacova, para recaudar flores. Efectivamente, anduveron todo o día por alá e encheron a albarda do burro. Bueno, pois a tarde regresan e ao chegar a certo punto os seus estómagos pedían algo e entonces sentáronse e puxéronse a comer uns bocadillos que levaban. O burro, por non ser menos, alá xeitadamente estendía a cabeza e iba comendo todos os materiais que traían, ou parte deles, gran parte deles, que traían na albarda. Bueno, entonces chegaron a Pobo e cal non sería o pasmo deles cando van a descargar o albardón e encontrase con el caso vacío. Esas son cousas que ocurren na festividade de Corpus, claro. Ten que estar asentos a iso.
Tampouco podo deixar de mentar as mulleres, homes e xoves que con amor insuperável comenzan casi un mes antes a percura e xuntanza de flores. Basase no mesmo que había de antes, pero había moita xente facendo o mesmo traballo. E outros materiais para a construción do adornado. Sí que teñen moito mérito, pois ás veces percorren kilómetros para conseguir o seu cometido. A elaboración en conxunto da alfombra, do alfombrado, dito, podemos dicir que raya na perfección, polo que temos que felicitar os actuais diseñadores e demais persoas que elaboran a confección de tan orixinais e fermosas alfombras. Teño moitas lembranzas, mas a que se me fai inolvidável é a da noite víspera de Corpus. Esta nosa vila lumea como se fose día, unha gran multitude de persoas agachadas sobre a calzada, mulleres, homes, xoves e cativos, traballando afanosamente na confección do alfombrado, ao tempo que soaban belísimas cancións que na honra do noso Señor, saídas dos seus corazóns rebosantes de amor e sensibilidade artística. Tampouco podo esquecer a rúa de Ourente, onde durante anos debuxei os planos das alfombras de bandita rúa. E digo os planos porque tiña que preparar dous para que os veciños collesen. Isto xa o dixen antes, pero non está de máis repetirlo. Tamén lembro con cariño o grupo de amigos que me axudaron a dibuixar na calzada. Ás veces, como director da laboura, para que o traballo resultase ben, tiña que enfrentarme con algunha persona. En este caso callaba sempre que era Rosita Outerelo. Tiña a inquina de facer sempre no seu portal o que ella le apetecía, que lle parecía mellor. E claro, eu tiña que de vez en cando vir a vixiar, e ela, cando me vía ver, dicíalle as compañeiras: aí lo viene, na cara descomposida. Eu non tiña, doíame moito a cousa, pero non tiña máis remedio que facelo. Co pé borraba o feito e mandáballe polos colores que eu lle había ordenado, porque senón era unha descomposición, a alfombra tiña que resultar uniforme. O ceo comeza a clarear, amañece. As cantigas dos que pasaron toda a noite traballando no alfombrado vense apagando a laboura, sexa o seu fin. Cada quen vai a descansar un pouco satisfeito do seu traballo e pensando que como a súa rúa non quedou ninguna. Na rúa de Oriente todo é ledicia e felicitacións. O dibuixo resultou bonito, moi bonito. O día é claro, fermoso. Pouco a pouco comenzan a abrirse as fiastras do pobo para que os visitantes poidan apreciar en todo o seu esplendor tan maravilloso traballo de Rosita Outerelo é das primeiras. E logo, das primeiras na rúa do Oriente, e logo da súa, a de don Mauricio Troncoso Penedo. Ambos se asoman e Rosita, dirixíndose a él, a don Mauricio, exclama: «Que buena mañana, Mauricio!» O que don Mauricio, anticipándose ao vocabulario de que usou máis tarde don Camilo José Cela, lle contesta: «Ya lo creo, Rosita, está como para ponerse en pelotas». Así de bo
Así de bo home e de claro era don Mauricio. Escuso dicir que Rosita pechou de golpe a súa fiesta. Non quero deixar de mentar o grande amor, tesón e desbordante entusiasmo dos pontariáns pola festa do Corpus. Elo reflexase moi ben cando na víspera amañece un día de chuvia que caras apenadas. Sin embargo, no seu corazón anida sempre a esperanza. Contareivos unha anécdota por min vivida nunha noite víspera do Corpus, alá polos difíciles anos 40. Amañece un día chovendo copiosamente, durante todo o día cae agua a chorro, continuando o mesmo a entrada da noite. Polo que os sempre animosos pontariáns, esta vez tristes e desesperanzados, consideran que non hai nada que facer, que será imposible confeccionar o alfombrado, a non ser que xurda un milagro e fórense todos deitar, moi tristes, moi tristes. Mas non todos os habitantes pensamos en recollernos. Un reducido grupo resistímonos a creer que aquelo terminara así. Establecemos o noso cuartel xeral no Bar Galicia para collernos da chuvia, claro. Sito na Plaza Maior. Xa metidos na noite, o tempo segue sen trazas de mellorar e unhas persoas xurgan prudente retirarse a descansar, quedando somente 5, Anelos e a Sarmiento, persoa de conduta intrachable, de acendrado amor ao seu povo e entusiasta a máis non poder da festividade do Corpus. Ramón Galego, home dotado de notable inteligencia, fluida e sustanciosa charla e desbordante entusiasmo. Polo noso adorno floral era un entusiasta enorme, un condicional. Dionisio Bautista Alconero, home amable, educado, disposto sempre para traballar no adornado. Primo Martínez Varela, Primo Xarela, el cume, muchacho bonachón, sin traballo, pasando moi mal. Foron anos de fome, quedándose con nós, viulle moi ben. Danielito Ojea, home todo corazón, pagoulle un bo bocadillo, máis os cafés con leite que se tomou durante a inolvidable noite e que non foron poucos. Eu son o único que podo contar o acontecido. Os outros 4 xa non pertenecen a este mundo. Así o fago para que aqueles que non o viviron saiban de que é capaz un pobo cheo de fe e de profundo sentimento artístico. Inserindo café tras café para correr o sono, foron pasando as horas, sobor das 5 de mencer, cando xa rozaba o límite as nosas esperanzas. Primo asomouse á porta e as súas exclamacións de "no llueve, no llueve" foron para nós como o grito que fixo un noso o efecto que o grito que lle faría a Colón cando oiu "terra, terra". Sin pensar, 2 veces lanzámonos á rúa, cada un polo seu lado, golpeando os portais e gritando: "Xa non chove, hai que adornar, hai que fazer as calles". Enseguida, por arte de encanto, as rúas ilumináronse de tal forma que se veía como día. Alá chegaban todos os pontariáns xa agachándose para traballar, uns nas caixas de flores, outros xa facendo adornado, debuxando e traballando. Despois foron, creo que aquí, non, entonando cancións magistralmente como eles saben facelo, foron traballando, claro, adornando. Ao prodixio, en 4 horas o que parecía imposible fíxose realidade como se nelo tivese intervenido o xeño da lámpara de Aladino.
Hoxe os visitantes, para contemplar esta devandita maravilla, contanse por milleiros. Camiño polas aceras, teñen que facelo pasiño a pasiño, todos queren quedar con imaxe gravada de tan fermoso recordo e as súas cámaras de vídeo funcionan de cotío. Tampouco fallan as televisións e os periódicos para espallar por todo o mundo a noticia de tan interesante e belísimo acontecemento. A vila do Tea, tornada en unha larga e bela alfombra floral para que o noso Señor Xesús camine por ela. Queridos paisanos, eu penso con orgullo que a nosa vila é única. Como única é a súa paisaxe, a Ponte Vella, a Freixa, a Ponte das Partidas, a Picaraña, a Moscadeira, o Castelo de Sobroso, etc. Cantos momentos vividos na miña xuventude neses paraxes, os baños na Freixa, na Moscadeira, as excursións ao Castelo e, sobre todo, a Romaría da Picaraña, onde se forma unha gran familia, onde a hora de xantar todos invitan a todos. Así é o noso pobo, xeneroso, sensível ao arte e ledo, moi ledo. Non podo deixar de mentar a frutuosa labor que nestes últimos anos están levando a cabo os actuais encarregados da festividade, don Rafael Sánchez Barxela e dona Boné Fernández. Eles merecen un forte aplauso. Por último, relatarvos que eu teño un grandísimo agradecemento á Festa do Corpus, xa que gracias a ela coñecín a muller que sería a miña compañeira de por vida. A cousa aconteceu así. Tere foi invitada pola súa amiga Ofelia Murio para que coñecese e disfrutase de tan fermoso motivo artístico como é o maravilloso alfombrado que cubre Pontareas no Día de Corpus. Encontráronse comigo e Ofelia presentou-me a Tere. Que lles parece? Teño ou non teño que estar agradecido á festividade do Corpus Pontareas por proporcionarme a maior xoia do mundo. Estaba entre familia, máis que nada, pero bueno, pero todo Pontareas considero a familia miña.